Os deste ano son rabudos, son. O outro día chegaba a clase e meteran un armario. Eu sentía que berraban ao lado longe, non? Pero tal, estaban todos os rapaces rindo, non? Pois dá gracias que non te meteron a ti tamén. Son capaces. Sí. Pois eu daba algo por ver a Adrias e por un buratinho a ver que fai na clase. Podo preguntar? Non, non. Boas! Ola. Perdoade polo retraso, levo unha maña de tolos. Ai, que ilusión me fai verbos. Canto tempo, non? Si, sí, xa choveu. Pero estades igual, non cambiastes nada. Igual que cando. Que na boda, que bonito todo, e ti? Que guapa lucis. Si, sí, claro, porque ti viñeras á boda. Non veo verte. Sol ensinará máis fotos. Ah. E que tal a ves? Eu vexo a feliz. E iso que ainda non ten parella, eh? Cousa coa que non contaba, co guapa que? É que é preferible estar soa que mal acompañada. Si, sí, ás veces o descomplicadiño é que non hai quen vos ature. Sí, mira, con este asunto, como facemos, entón? Pois antes que nada, pensalo ben. Está, sí, está pensado. En profundidade? Sí. Estas cousas hai que pensalas como se non houvese marcha atrás, como se fose unha decisión para toda a vida. Mira, o mesmo que dixo o cura. Ou sexa, estades dispostos a renunciar á vosa relación? A de casados, sí. Non hai ningunha posibilidade de que vos reconciliedes. Está ben. Son as lentes de contacto que me matan. Un pouco trastornada a túa amiga, sí que está, non? Ay, de verdade que se botou a chorar? Bueno, intento disimular con que se lle meter algo nun ollo, pero sí. Pois tivo que pasarlle algo, Pois que está trastornada, non che digo. Pois a mí cando me levou o divorcio era moi profesional, por iso che recomendei. É un psicólogo non coñeces, para recomendarlo a ela, digo. Muller. Co tema dos fillos sempre hai problema, sempre, sempre. Non, porque queda Lucy coa custodia, non hai. O neno vive comigo, pero anda seguido co pai e dorme moitas veces con ela, así que por aí non hai caso. E a pensión? Ah. Aquí está o que lle pasa de pensión, por si hai que poñelo por escrito. Eu teño un traballo mellor, así que... Bueno, mellor non paganlle máis. Sí, son profesor. De plástica. Traballo nun instituto. Eu ao aire libre. Non teré de separación de bens. Non, pero xa temos todo repartido. Eu vou de ser pobre, que axiña acabas. Que pasa, hai algún problema? E que vos levades tan ben que me dá pena. Pero mellor así, de mutuo acordo, non? Pero por que se ten que acabar o amor así, desta maneira? Muller, non é o caso, porque el me deixou por outra, que non é todo de cor rosa. Bueno, eu tentei facer as paces. Sí, e volveu me deixar pola mesma tipa, que che parece? Ela pediu-me de xeonllos. Bueno, pois nada, xa vou facer o borrador do acordo. Vai ser moi doado, tedes todo tan ben, tan ben, tan ben. A verdade é que Vero sempre foi un pouco súa, pero sí que está rara demais, ¿eh? Lu, ti como levas? O do divorcio? É un papel só. O traballo xa estaba feito. Xa. Eu tamén pasei por iso. E Adri? Como leva él? Con Adri falamos mañá. Adri, deixa o móvil un momentiño, anda. Vos falade, que vos oio. Pero queremos que nos atendas. Que si, sí, non ves que che estou facendo caso? Adrián! Pero non lle berras así, muller. Se lle berraras ti, non o tiña que facer eu. A ver, Adri, tonaime se estivemos pensando, estivemos dándolle moitas voltas á nosa situación. Ides volver xuntos? Non. Xa me parecía, pero... Non, o que pasa é que nunha relación hai que... Ás veces hai que avanzar, hai que dar certos pasos cara un lado, cara o outro. Vas casar con mon? Que non, Adri? Non. De entrada non, quero dicir que polo de agora non se quedará máis... Agora non estábamos falando diso. Iso é verdade, agora non estábamos falando diso. Vale. Cando falo de avanzar, falo de outro tipo de pasos. Vas ter un fillo con mon? Home,
se cadra máis... Quero dicir que... Que nos imos divorciar, vale? Teu pai e máis eu imos nos divorciar. Iso. Pero non estaba a deixar. Non, separados, separados. Estábamos separados. Pero é a mesma cousa. Non, é che ben diferente. Isto é máis definitivo. Isto é... Hai que ir a xuizo. Oh, con xuizo con todo. Só é un trámite. Pero vou ter que ir declarar. Non te preocupes por iso. Non vai facer falta. E non lle teño que dicir ao xuiz con quen quero vivir. Ti queres vivir comigo? Xa, pero xa lle digo eu. Que non vai facer falta, Adrián? Ves como non faz caso? A ver, entón, fillo. Tens algunha pregunta? Podo ir para o cuarto? Sí. Pues, tomo uno bastante bien, ¿no? Fora teima por ir a declarar. No voy a predecir diante de él, pero la verdad es que nos hay un fillo que da genio ver. Sí, yo, so por Adri pagó a pena, ¿no? No so por Adri. Xa. Lucy, vamos a levar vento da vida, ¿no? Espero que sí. Mira. ¿Eh? Parece que foi onte cando mercamos. ¡Imos alá! ¡Venga! Mira que eso viño vai. Mira. Cun dedo. ¿Qué te parece? Escoita. Eu non oio nada, Berto. Exacto. Non foi ruido ningún. Home, só faltaría. Acabamos de sair do concesionario. Encántame como olen os coches novos. Onde imos? Oh, se non é a luz da reserva. Será, pero estes coches teñen unha reserva moi grande. Seguro? Sí, seguro, dixo o vendedor. Venga, que, onde imos? Pois onde imos ir, a casa. Como que a casa? A casa, dix, a casa. Ti queres ir a algún sitio? Lucía, é un día especial, podemos ir onde que iramos. Somos libres de ir onde que iramos. A Portugal, as picos de Europa, que sei. Sí, home, sí, é quen lle vai dar a cea a Adri. Ai, Adri, espera. A praia, imos a praia. Ah, sí, a praia. Por que non? Venga, imos a lá. Esto va a llegar tarde otra vez. A mí mientras vos nos chore. Escoita. Está emberrando ahí al lado, ¿no? Parece ella, ¿no? Verónica. ¿A dónde vas, Berto? ¿Cómo entras sin avisar, verás? Ella. Berto, senta que ainda te vai cachar, anda. Pois seguro que era o Medela, eh? Vaya Cristo teñe montados es dous. E por que o sabes? É que como quedei preocupada, pois chamina por a noite. Resulta que el puxo os cornos. Sí. Pero é que non hai un que saiba controlarse. Ah, eleouse cunha becaria do bufete. Imagina a papeleta, imagina. Ai, pobre, por eso estaba tan rara. Oxalá che calla, cachos, mentireiro, traidor, parco! Boas. Hola. Fixemos esperar un pouquichiño, non? No. Ai, sí, pois non, que vai, eu non me dera conta. Non, porque estábamos falando e... Sodes tan civilizados que dades noxo, en serio. Dan ganas de cuspirvos. Aquí tedes o borrador do acordo, se queredes cambiar algo, este é o momento. Non, se está como che dixemos. Sí, bueno, eu estive pensando. Ui, un home pensando. Sí, en poñer a custodia compartida. O qué? Sí, porque eu son o pai tamén, entón... Pero isto xa o falaramos, Berto. Isto empeza a parecer un divorcio. Queres ter o neno vivindo a metade do ano contigo? E Mon, que opina? Xa, coa custodia que doeu. Moi ben, Lucy, ti non cedas. Pero o coche... Que ibas o coche? Que tamén quedaste con ele. E ti coa moto? Xa, pero o coche máis. O coche máis que, Berto? Máis bello?
Dísenche que o amarrado ese ia poñer problemas polos cartos, Lu. Pero entón por que sacou da custodia compartida? Claro. Para non pasarlle a pensión. Bo, Sole, iso non ten sentido. Ui. O que non ten sentido el. Ah, aí sí que non che vou discutir. O final arranxastes? Non exactamente, pero é que a túa amiga tampouco axudou moito. É que eu non entendo estes cambios de opinión. Ah, non o poden evitar. Hoxe queren unha cousa, mañán queren unha. Non, eu quero o mellor acordo. Ai, sí? Pois pensáralo antes de poñerlle os cornos ca primeira que se cruza. Non, a ver, ese tema xa está superado. Mira, Lucía, eu que ti sacaballe a tos fígados. Un momento, ti era a miña abogada pero tamén. Pero non quero sacarlle nada, eu só quero que me corresponde. Exixe un pouco de equidade. Ah, sí, por que? Que pasa? Foi ela quen che puxo os cornos a ti? Bueno, sí, ela tivo os seus ligues tamén. Pero moito despois de que marchases da casa. E que tal, prestouche? Bueno, a ver, eu creo que nos estamos desviando un pouquiño do tema. Sí, e eu creo que o home sempre levas de perder nun caso Diso de divorcio. Diso nada, que levas de perder sempre nun caso de divorcio e quen quere facer ben as cousas. Eu quero facer ben as cousas. Pois así, né, cala? Non podo asinarse, non estou seguro. A ver, tedes moita tensión, non me estalle que vos divorciedes. Pero se queredes berrar aquí, non. Aquí, non, eh? Gracias. Pois nada, outra tarde perdida. Eu non quería dicir nada porque elixiches ti, pero esta muller, a amiga de Sole, podía ser algo máis profesional, non? Non lle botes as culpas a ela, eh? Que o que quixo cambiarlo todo fuches ti. Muller, se queres asinar un acordo inxusto... Pois a ver, onde está a injustiza? No coche, por exemplo. E dalle co coche. Que levas anos dicindo que é unha carraca, Berto, que non nos lo queren nin regalado. Sí, e o valor sentimental que... Este coche marcou un punto de inflexión nas nosas vidas. Ala, non pode ser. Non levamos nin 15 minutos co coche e xa está averiado. Ou iso, ou que quedou sen gasolina. Non, da gasolina non é, eh? Este modelo ten un depósito enorme. Si, un depósito enorme cheo de nada. Pois verá que chamar a guindastre. Ah, si, sí, a policía tamén, a ver se nos mete unha multa ainda por riba. Que queres que faga, entón? Pois que te guías por mi, Berto, cando che digo que o primeiro que hai que facer ao sacar o coche do concesionario é ir a unha gasolineira. Agora vos seré o único que quere ir á praia. Ai, Berto, non me quentes, fai o favor. A ver onde topamos unha gasolineira agora. Aí atrás hai cousa dun quilómetro. Segura? Xa non lembras cando che dixen para, Berto, para, que a gasolineira está aí. Ah, pero cando ti avisaste... Pois era aí. Xa, a un quilómetro. Mais ou menos. Vale, como facemos? Vas ti ou eu? Pretendes que vaya eu? Ah, non sei, digo por non deixar o coche só. Que estás me dicindo que vaya eu? Cando che dixen por activa e por pasiva que estou a pasar? Vou eu. Imos os dous, veña. Ah, se xa vas ti... Berto! Eu non o lembro así. Ti sempre tiveches moita memoria selectiva, pero que che convén, claro. Bueno, pois ainda que o coche non fiches a discutir. Nunha relación contan os malos momentos e os bons momentos. E que me queres dicir con iso? Que estivemos xuntos moitos anos, Lucy. Que nun matrimonio pasan moitas cousas e non todas collen nunha lista que se pode repartir. E é igual. Asinamos el isto. Como se non nos coñecésemos. A ver, Berto, que nin eu vou desaparecer da túa vida, nin ti da miña. E iso como sabes? Pois polo que dixeches antes, Berto. Porque pasamos moitas cousas xuntos e non hai divorcio que poida borrar iso. Xa, pero legalmente xa non teremos nada en común. Adri, pareceche pouco. Mira, Berto, os amigos non necesitan ningún papel que os obrigue a selo. Ningún. Así que agora sei con que non está seguro. Seguro está, muller. O que pasa é que lle dá vertixe de pensar que non hai volta atrás. Ui, que cariñas teño de que mandes a merda dunha vez, Lu. O que lle pasa é normal, Sole. É como cando murcha un tallo dunha planta. Que ti sabes que o tens que podar porque non vai revivir. E ademais que vai ser bon para a planta. Pero claro,
cando chega a hora de cortar, a un sempre lle dá un pouco de angustia de pensar que non hai volta atrás. En serio che pasa aí solo? Pois non, a verdade é que non. Hai que podar, hai que podar, e punto. Fíxente vir antes, porque prefiro saber a que aterme cos meus clientes. Por que queres perxudicar a Lucy? Como? Rexeitas o reparto de bens, pos a trancos o divorcio. Esas xogadas vinas moitas veces. Non, o último que quero é perxudicar a Lucy. Esa muller entregouche os mellores anos da súa vida. Lavou a túa roupa, criou o teu filho. Sí, sí, todo isto xo sei. E así como lle pagas, Quen botou todo a perder? Quen estragou anos de matrimonio por enfocilarse cunha máis nova? Eu non quería acabar así. Que pensabas que lle ia dar igual que te liases cunha becaria que podía ser a túa filla? Non é becaria, non... Porcos, ¿cómo? Que sodes uns porcos. Mexades por nós e nin sequera te de la decencia de pedir perdón. Sí, eu pedín perdón, eu quero a Lucy. Oxalá poides volver atrás, pero non podo. Iso é que te arrepintes? De que? De enganala. Non, arrepíntome de facerlle dano. E de enlearte con outra. Foi un arrebato de paixón, vale? Eu quero a Lucy, sempre a vou querer. Pero ás veces necesitamos ver nos ollos de quen tes diante que és capaz de facerlle perder a cabeza. Sabes, necesitamos sentirnos desexados. Nunca che pasou? Necesitamos alguén que te faga sentir especial. Non podo creerlo. Non o podo creer nin eu, e iso que vin con estes olliños. Pero xa me quedaría ver o muro. Mira, xa non é o meu problema. E contaches yo mon? Ah, Deus me libre. Pois eu de ti facío. Que saiba ben a clase de traidor que che roubou. Muller, é algunha idea xa terá, que me puxo os cornos con ela. E Verónica? Ah, pero terá cara de queixarse de seu home. Ti deixa que eu a pille por banda. Ai, non, non, non. Ti espera que me divorcie e despois dixo que queiras. Que xa ela se quería desentender de todo. Lucy, non sei nin que dicir. Eu tampouco, por iso prefiro non dicir nada. Eu viñera antes. Berto, non me interesa. E abrocha a camisa. Dadas as circunstancias, penso que o mellor é que busquedes outro aboado. Que? Dixo nada. A miña ética profesional obrígame a renunciar ao vosso caso, Lucy. Sí, ética profesional. Ainda por riba vou pagar os pratos rotos. Pásase limpo o acordo e mándalo para que o sinemos. Ti pensas que eu teño ganas de festa? Ti que dís, Berto? Lucy, mira, do que viches no despacho. Estou intentando esquecelo. Xa, eu creo que esa muller non está ben. Sabes que ten un desequilibrio emocional ou algo así. Atacoute sen previo aviso e non puidache resistirte. Non me digas máis. Sí. Bueno. Queres acabar de ler, por favor? Eu sei que non estivo ben, pero... todo isto é moi duro para mí, sabes? Ai, Berto, que xa nos coñecemos. Ti, para mercar un pantalón, primeiro tens que probar 20. Ao final quedaste co primeiro que miraches. A ti sempre che custou moito decidirte. Eu quero-te, Lucy. E dalle. Que xa o sei, Berto. Eu a ti tamén. Ala, xa está. Acabas de ler, miras que todo este ben e asinas. Xa lín todo. Está todo ben. Algún día riremos de todo isto, non?
Claro, como sempre. Deixa que xa levo. Sí, ó, a boas horas. Falta. Vite tan decidida que... Non teñas presa por ir á praia? Xa non sei se serán horas. És único, celebrando días especiais. Mira, se queres, podes levarte o coche agora. Está ben, as chaves. Como? As chaves, agora conduzo eu. En serio? Non me vou conducir enfadada, eh? Xa, xa, as chaves, Beto. Estás segura? Non falaras, agora conduzo eu. Toma, ti botas a gasolina. Veña. Estuve buscando en internet. Pois máis te vale que fosen páxinas que eu tamén poida ver. É polo do divorcio. E ao final era o que eu dicía. Teño dereito a dar a miña opinión no xuízo. Non o podo creer. E cal é a tua opinión sobre o que está pasando? Ah, non sei. Pero teño dereito. Adrián, ti non vas ir ao xuízo. É punto pelota. Bo, co que me gustaba a min subir ao estrado. Sodes un rollo. A ver, respirade. Notades iso? A refinería? O cheiro da vosa liberdade. Ti sempre sedes tan contenta dos divorcios? Pra nada. O que pase que vos, pra min, sodes unha inspiración, Lucy. Tan civilizados, tan comprensivos. Ai, sí, eu que me salva ser tan comprensiva. Mesmo sacou o señado outro día do despacho, que non vou mencionar porque é unha vergonza, é moi pouco profesional. Pois esa parvada, porque foi unha parvada, mellorou a vida. Home, pois que ben. O acto en si non tivo importancia ninguna, xa sabes a que me refiro. Pero foi o empurrón que precisaba o meu matrimonio. Non sei se che dixo Sole que eu andaba así, así co meu home. Mencionou non así por encima. Pois man de santo. Non hai como devolverles a xogada para que aprendan. Estades ben, sí? Unha balsa de aceite. Que cousas? Unha cana ao aire pode servir para divorciarse ou para xuntar un matrimonio. E agora marcho, porque meu home me convida a comer. Sede felices. É o que está a dormir. Digo yo a Mon. Que nos divorciamos? Non, non, de Verónica. Ai, fai como vexas, a que non queres saberlo son eu. Xa está, Sole. Estou divorciada. Sí, señor. Parabén, Ruliña. Ti crees que é para felicitar, sí? No teu caso, por suposto. Só chamo para dicir che non ten redo máis. Falamos á noite, sí? Sí. Ah, Lu, sabes o que tens que facer agora? Darte un capricho que ben o mereces. Ai, que capricho me vou dar? Ai, pois mira, non sei. Eu, cando me divorciei, saín de farra esa noite e volvín os 4 días. Non me pidas detalles, eh? Bo nada, un capricho, entendes? Veña. Biquiño, Sole. Un biquiño. Ai, por fin.